¿Ves ahí fuera mascarillas? Bueno, pues entonces, como estamos todos, empezamos, vale? Bueno, pois, boas tardes a todos. Unha vez máis temos que cambiar o lugar do pleno porque a normativa que saleu o martes, pois os aforos os limita aínda máis e entonces optamos por facer o pleno neste salón que nos ofrece máis espacio, máis distancia. Bueno, como sabedes todos, estamos nun nivel máximo de restriccións, prácticamente un semiconfinamento, e bueno, temos que tratar de cuidarnos todos e de seguir as pautas na medida en que podamos. Ben, empezamos entonces ca aprobación das actas número 9 da sesión de pleno ordinario de data 26 de novembro de 2020. Algún comentario sobre a acta? Pasamos... Eu abstéñome que non estaba. Bueno, pasamos a votalas. Votos a favor da aprobación. Pois queda aprobada ca abstención da señora Alfonso. E a acta da sesión extraordinaria urxente de data 9 de xaneiro de 2021. Algún comentario sobre a acta? Pasamos entonces a votar a acta. Votos a favor? Pois por unanimidade aprobase a acta de 9. Ben, como punto número 2, traemos a aprobación inicial da modificación da ordenanza fiscal reguladora da taxa por aproveitamento especial de dominio público local con mesas e cadeiras. Bueno, como sabedes, o ano pasado xa eximimos os locales do pago da taxa de terrazas e unha axuda que lle podemos dar aos locales de hostelería que tanto están sufrindo con esta situación e as enmarcamos pois, dentro das medidas que esperamos xa máis amplias que todas as administracións apoien para apoiar a este sector. A proposta di aprobar a modificación da disposición transitoria primeira da ordenanza fiscal reguladora da taxa por utilización privativa ou aproveitamento especial
do dominio público local que ten o seguinte contido. Disposición transitoria primeira, que é como estaba. Queda suspendida a aplicación da taxa ata o 31 de decembro de 2020, quedando modificada dita disposición ca seguinte regulación. Queda suspendida a aplicación da taxa ata o 31 de decembro de 2021. Intervención, señora González. Nos xa na Comisión Informativa xa dixemos que vamos a votar a favor, que nos parece ben todo o que sexa botar unha man neste caso os hosteleiros. Moi ben. Señor Alfonso. Nos en data 28 de abril de 2020 fixemos por escrito e a través da sede electrónica unha serie de propostas e unha delas era precisamente a exención de pago por instalación de terrazas durante o 2020. A situación, por desgracia, non é mellor, co cal, evidentemente, imos apoiar a proposta. Moi ben. Señora Lago. A nosa medida parecenos ben, parecenos urxente, parecenos necesario, non tería lógica cobrarlles cando non poden traballar, así que evidentemente imos a apoiar a proposta. Bueno, non leín o punto 2 e 3 da proposta, que son someter a modificación a información pública, vale? E de non someterse, de non presentarse reclamacións, pois quedaría elevada definitiva de forma automática. Bueno, pois creo que estamos todos de acordo, non vamos a alongar máis o tema. Votos a favor da proposta. Pois queda aprobada por unanimidade. Aprobación inicial do expediente número 7-3/2021 de transferencia de crédito entre aplicacións de distintas áreas de gasto de Orzamento Municipal de 2015 prorrogado para concesión de axudas a empresarios e autónomos obrigados a suspender a actividade como consecuencia do estado de alarma. Bueno, a proposta que traemos é aprobar provisionalmente o expediente que citamos para aportar 50.000 euros a partida para axudas para autónomos. Igualmente, pois, proceder á exposición ao público do presente acordo provisional na UBOP, na sede do web, no portal de transparencia e no tabuleiro de anuncios, considerando a modificación definitivamente aprobada se non houbese alegacións. Bueno, a partida de axudas, a convocatoria de axudas que sacamos o ano pasado, quedou sin resolver, está pendente desta transferencia de crédito para a súa resolución. Tamén aprobamos, aproveito para comunicárvolo, fixemos a aprobación inicial, provisional, da concesión das axudas do PEL, presentáronse 143 solicitudes e se lle dou a todo o mundo que cumplía os requisitos, que foron 103 nesta concesión provisional, a espera de se presenta algunha persoa alegacións. Intervención, señora González. Bueno, nos tamén dixemos na Comisión Informativa que estábamos de acordo, sin ninguna dúbida, pero vamos a votar a favor, por suposto que sí, pero nos creemos que en este momento, e tal e como se está poñendo o panorama, pois creo que vai quedar un pouco escaso esta axuda, e de feito nos cando no momento oportuno que nos corresponda traemos dúas mocións para pedir que se amplíen esas axudas debido a reunións que hubo esta semana entre as distintas institucións. Moi ben. Señora Pola nosa parte, o mesmo que no caso anterior, tamén facíamos esta proposta xa daquela en abril do ano pasado, co cal tamén imos a votar a favor, por suposto. Señora Lago. Polo noso lado, tamén estamos totalmente de acordo. Son precisamente as pequenas e medianas empresas que nos peor están pasando nesta época. Moitas delas dicíannos esta mesma semana que de continuar así moito tempo vense abocadas ao peche, que menos que axudarlle en todo o que se poida. Aproveitamos tamén para pedirlle que axuden a facer forza e pedirlle tamén á Xunta que invirta todo canto poida en rescatar a estes pequenos empresarios que en verdade son os que sosteñen a economía do noso país. Moi ben, pois evidentemente todos temos que botar a man. Eu creo que é importante resolver esta axuda para abonarla canto antes, o que non quita que nos sumemos a esa proposta que se está negociando entre as administracións para sacar un fondo conxunto. No seu momento, pois, cando teñamos a proposta firme, pois o veremos. Pero eu penso que é importante resolver isto canto antes para poder darlle algo de liquidez a esta xente. Segundas intervencións? Pois pasamos a votar a proposta. Votos a favor?
Pois queda aprobada por unanimidade. Punto cuarto, moción do Grupo Municipal do BNG sobre a aplicación no Concello de Muros da Lei 52/2007 de 26 de decembro pola que se recoñecen e amplían dereitos e se establecen medidas a favor de quen sufriron persecución ou violencia durante a Guerra Civil e a ditadura coñecida popularmente como Lei de Memoria Histórica. Señora Lago. Vale, leo primeiro a exposición de motivos e logo o acordo. En febreiro de 2019, a Dirección Xeral de Memoria Histórica, dependente do Ministerio de Xustiza, facía público que en Galiza aínda quedaban sobre 30 símbolos franquistas en 15 concellos. Quedouse un pouco curto porque Galiza é sitio distinto e contabilízanse máis de 600 símbolos franquistas en preto de 90 concellos. O Concello de Muros inclúese dentro deses 90, xa que aínda existe unha rúa, a Rúa do Pardal, adicada a un cargo franquista, o Capitán Pardal. O réxime franquista promoveu a modificación do rueiro dos concellos para asignarlle ás rúas os nomes de líderes das sublevacións militares ou cargos da ditadura franquista, como neste caso o do Capitán Pardal. Segundo recolle Xesús Costa Rodil no seu libro do Sara Montelouro, Memorial da Represión 1936-1950, o capitán coruñés Pardal ou Constantino Gómez Pardal, tamén coñecido como Capitán Centellas, era un capitán requeté que ostentaba o cargo do capitán de cabalería e que tiña o seu cargo o campo de concentración de Anido. Somos moitas as persoas que descoñecemos que no noso concello houbo 2 campos de concentración franquistas e que aínda a día de hoxe hai unha rúa dedicada a un alto cargo franquista. Sabemos que é un dato descoñecido polo goberno municipal e por iso temos a honra de darllo. Tamén aproveitamos para recordarlle iso que tanto promulga o PP, pero que lle dá tanto traballo cumprir. Ademais de cumplir a lei, hai que ser éticos e estéticos. O artigo 15 da Lei de Memoria Histórica recolle que serán as administracións públicas as encargadas de tomar as medidas oportunas para a retirada de escudos, insignias, placas e outros obxectos ou mencións conmemorativas de exaltación persoal ou colectiva da sublevación militar, da Guerra Civil e da represión fascista de Franco. De pouco nos vale que nas escolas se ensinen os conflitos mundiais cando se obvian épocas e accións que temos diante dos nosos ollos. Descoñecemos que dos 11 campos de concentración que o réxime franquista instaurou en Galicia, 2 estuveron en Muros, polo que reclamamos ao goberno municipal que cumpla a lei e elimine o nome da rúa dedicada ao capitán franquista Pardal, situada no lugar de Baño, en Serres, e que esa rúa pasa a ter unha denominación adaptada á Lei de Memoria Histórica. Ademais, dende o BNG propoñemos que tanto no lugar de Anido como en Vieta se instalen unhas placas conmemorativas nas que se faga constar que neste lugar existiu un campo de concentración do réxime franquista entre 1937 e 1938. As vítimas desa persecución, iniciada no ano 1936, aínda teñen a día de hoxe pendente a reparación do dano causado e a súa dignificación. Foron máis de 80 as persoas represaliadas no Concello de Muros. Para o BNG é fundamental que todas as formacións políticas con representación neste salón de pleno expresen a súa condena á represión aplicada pola dictadura franquista neste concello, así como apoio a todas as víctimas da mesma na localidade. Para iso, temos a seguridade de que ningunha forza democrática vai ter problema en condear feitos deste tipo e por iso confiamos no apoio unánime de toda a corporación a nosa moción. Recordamos antes a todas as persoas represaliadas pola ditadura fascista de Franco que se recollen no proxecto interuniversitario Nomes e Voces pertencentes ao noso concello. Fagamos memoria. Manuel Lago Ramos, José Fernández Santiago, Ramón Fernández Fernández, Jesús Fernández Lestón, Carmen Libertad Alonso Puente, María Membiela Rodríguez, Nicasio Saura Salgado, Ángel Fernández Rama, Marcelino Quintela Noya, Juan Camaño Rama, Francisco Rodríguez Rodríguez, Casiano Domingo Tobío Creo, Inocencio Belarmino Núñez Figueiras, Joaquín Camaño García, Andrés Aneiro Sardiña, José Fernández Lestón, Juan Martínez Ovelleira, Vitorio Laje Fernández, Eliseo Fernández Freire, Juan Saborido Ribeiro, Ramón Antonio Lago Cantariño, Eliseo Martínez Tajes, Massimino Rodríguez Lago, Peregrino Lestón González, Juan Martínez Vidal, Manuel Luces Tubío, Francisco Manuel Abeijón Brea, José Antonio María Mouriño Arias, José Romero Fernández, Eduardo Cestallo Lago, Manuel Camaño Búa, Ramón París Sande, Manuel Varela Gundín,
José Formoso Louro, José Ventura Tobía Olveiro, Ramón Lestón Mayo, José Beiro Vázquez, Antonio Camaño Uía, Manuel García Lestón, Félix García Lado, Francisco Lago Rodríguez, Antonio Riomao Lago, Manuel Mayo Fernández, Manuel Blanco San Luis, Eduardo Pérez Martínez, Manuel Pérez Antelo, Miguel Vázquez Baliño, José Cruz Martínez, Luis Moares Martínez, Manuel Fernández Louro, Rogelio Belso N., Germán Martínez Filgueiras, Manuel Rivas Tuñas, Manuel Romero, Francisco Pérez García, José Veloso Mayo, José Tobío Mayo, José Sendón Sendón, Manuel Ramos, Adelino Freire Pedrosa, Concepción Figueiras Lago, José Luis Figueiras Lago, Francisco Horacio Rodríguez Suárez, Lino Tieles Blanco, Juan Malvarez Pérez, Manuel Tobío Romaní, Pedro Priegue, Carlos Mingote Guiragay, Carlos Iglesias Castro, Florentino del Río López de Ipiña, Ramón Tajes Lago, Elvira Tajes Santiago, Víctor Roberto Pena González, José Lestón Moledo, Alfonso Figueiras Barreiro, Antonio Penela Fernández, Pedro García Fernández, Isidro Caramés Tajes, Ricardo Sánchez Ortega, Ramón Pereira Barreiro, Eduardo Puente García, Manuel Camaño Fernández e Joaquín León Figueira. Quero destacar que son os nomes que se recollen no proxecto Nomes e Voces. Hai máis, igual que hai aínda moitos corpos enterrados nas cunetas e que non se lle puxo, que aínda non se devolveron ás súas familias. Por estes motivos, o BNG propón ao Pleno da Corporación Municipal a adopción do seguinte. Primeiro, condenar a represión aplicada pola ditadura franquista neste concello, así como apoio a todas as vítimas da mesma na localidade. Segundo, eliminar o nome da rúa dedicada ao capitán franquista Pardal, situada no lugar de Baño, en Serres, Rúa do Pardal, e que esa rúa pasa a ter unha denominación adaptada á Lei de Memoria Histórica. 3. Instalar, tanto no lugar de anido como en Vieta, unhas placas conmemorativas nas que se faga constar que neste lugar existiu un campo de concentración do réxime franquista entre 1937 e 1938. Vale. Entendemos que a figura do capitán Pardal pode dar lugar a controversia para algunhas persoas, porque parece ser que non matou. Hai un montón de xente que non matou e non teñen rúas. Se de verdade hai quen cree que é unha figura digna de mención ao estilo o Schiller das películas de Spielberg, o Schiller alemán, refírome, pois pola nosa parte estaríamos encantados de que se fixese unha investigación en condicións e sea así, darlle entón o recoñecemento que se mereza. Pero polo de agora, creemos que o simple feito de non ser todo malo que podía ser non o fai merecente dunha rúa. Moi ben, pois antes de pasar á deliberación da moción, nos presentamos unha emenda de modificación punto 2. Bueno, a proposta que presentamos é cambiar o punto segundo desta moción, en vez de eliminar o nome da rúa, porque non podemos deixar unha rúa sen nome, o que propoñemos é a creación dunha comisión na que estén representados todos os grupos políticos da corporación e que conte co asesoramento da Comisión de Toponimia da Xunta para a revisión do nomenclátor das rúas de muros aos efectos de comprobar a súa adecuación a Lei da Memoria Histórica e elaborar a proposta de modificación de ser o caso. Entendemos que esta proposta pode ser perfectamente aceptada por todos os grupos e máis despois da súa intervención.
e xustificámola, pois eso, por unha parte no propio informe da Secretaría que di que claro que a rúa non pode quedar sin nome, e por outra parte, pois porque o nomenclator destas rúas, particularmente desta, pois foi aprobado por unanimidade da Corporación no ano 1999, cambiando en aquel momento pois varias denominacións de rúas e prazas, pois como a Praza de Generalísimo Franco, sin que naquel momento pois se suscitara ninguna controversia alrededor da denominación Camiño do Pardal, ni siquiera polos concelleiros do BNG, que nós podemos ser ignorantes, señora Lago, pero entendo que vostedes non, sempre souperon o que pasaba aí. E polo demais, pois nada, coincidimos plenamente na condena á represión aplicada pola ditadura franquista, no apoio ás vítimas e en que non esquezamos pois, a existencia de campos de concentración en Anido e Vieta, que, por certo, tamén son nomes de persoas. Anido e Vieta. Intervencións sobre a proposta de modificación. Sobre a enmenda esta. Sí. Nós non temos inconvente en que se cambie o punto número 2. E máis, nós na Comisión Informativa xa dixemos tamén que nos gustaría que... Nós tamén queremos presentar unha enmenda a ese punto número 2. Nós xa dixemos na Comisión Informativa que nos gustaría que antes de tomar esa decisión se preguntar aos vecinos. Entonces, seguirei ca miña intervención cando me toque o turno para falar sobre a enmenda, sobre a moción, pero sobre o punto número 2 da proposta do Partido Popular non temos inconveniente. Ben, nós tamén somos conscientes de que pode xerar controversia o nome que ten na actualidade e nos parece ben a emenda que propón o Partido Popular. Pola nosa parte, en canto á parte técnica que comentou que a rúa non pode quedar sin nome, e é certo, como xa dixemos, que nós non traíamos unha proposta que propuxemos na comisión consensuala, parecenos ben aceptar a emenda sen problema, incluso pode dar pé a facer unha boa revisión do resto dos nomes das rúas. Así que, sin problema, aceptamos a moción, a emenda, perdón. Moi ben, pois entonces pasamos a votar a emenda de modificación. Votos a favor da emenda de modificación. Podo preguntar, con esta emenda cambias o punto número 2 por, en vez de ser o que tendes vos, en vez de sacar o nome, por esto? Quedaría isto, Claro, claro. quedaría isto, crear unha comisión. Quedaría a moción co punto número 1. A ver, como, perdón. Sí. Entonces, pasamos a votar a emenda. Votos a favor da emenda? Moi ben, pois pasamos entonces a debater a moción ca emenda aprobada, vale? Señora González. Bueno, pois nós, como non pode ser de outra maneira, somos os primeiros en querer cumplir a lei da memoria histórica, porque, de feito, é unha lei que aprobou o Partido Socialista, e dende logo tamén o punto onde fala da condena á represión franquista e axuda e apoio aos represaliados, por suposto que sí, sin ninguna dúbida, e agora que vemos que queda modificada o punto número 2 e non se vai sacar o nome así, porque parecíanos que era unha cousa demasiado apurada sin falar con ninguén, xo dixemos na Comisión Informativa, sin falar con ninguén, porque nós despois de ver a moción do BNG estuvemos facendo investigación entre os veciños maiores de 80 anos de Baño, que ainda os hai, de Baño e de Buenavista, e entón estivemos preguntando e leendo tamén para ver se era verdad todo ese traballo que se fixo, porque claro, xa sabemos que cando se fai un traballo depende das fontes onde se beba e así acaba feito o traballo. E claro, tamén depende da inclinación que teñamos nós hacia un lado hacia outro para acudir a determinadas fontes. Non digo que o traballo este mal, ni son eu quen para decirlo, ni muitísimo menos, pero nós, repito, que fixemos investigación entre as persoas maiores e as persoas maiores decíannos que ese camiño do Pardal, que non é Capitán Pardal, é o camiño do Pardal, que non o puxo ninguén nin o Concello, que foi unha proposta dos veciños, foi a proposta nosa, decíame un señor de 89 anos, decíame, foi unha proposta nosa, porque cando é verdad que a carretera
fíxose cos presos e tal, pero o capitán Pardal traballou con todos aí e era, se queres, o que dirixía, e gracias a él fixose o camiño, foi o que foi falar co Concello, foi, bueno, e tiña a todos os veciños metidos, o sea, moi contentos e de feito, nós mirando tamén na biblioteca do Concello, na historia de Muros, e na historia de Muros de Ramón Artaza, e, bueno, consultando varias fontes, vimos que cada vez que había un preso e que chegaba aquí ao pueblo de Muros, todo o mundo buscaba unha influencia para que ese preso fora para Anido e non fora para a fábrica de Rego, que fora para ir precisamente porque aí estaba Pardal. E Pardal era unha persoa, según eu conto que me contaron e o que leí, era unha persoa que se relacionaba cos veciños de Muros e que andaba polo medio, que non era, é verdad que era o capitán e eu era encargado disso, pero tamén é certo que a xente que estuvo en Anido que gozaba de unha semi-liberdade porque deixamos salir, o sea, foi unha persona que, bueno, que tuvo que cumplir ca súa obligación, pero que a xente, e se falades, se agora facemos unha comisión e buscamos tal, veredes como é verdad que a xente está moi agradecida. Entonces, a xente que nos consultamos non está moi de acordo con que se lle cambie ese nombre a esa rúa, porque din que bueno, que o decidiron entre todos poñerse ese nombre, que non foi unha imposición que ven de ningún outro lado. Señora Alfonso. Ben, a nos parecenos que coa emenda engadida polo Partido Popular e os outros dous puntos que tiña xa o BNG, queda unha moción moi interesante que condena a represión, ao cual nos sumamos, que promoverá que se lembre que aí había 2 campos de concentración, que tamén é importante, e que fará que se revise a nomenclatura de todas as rúas e lugares do Concello de Muros, co cal nos non imos engadir máis nada, creo que está bastante comentado, e o que aportou a portavoz do Grupo Socialista, efectivamente, nos tamén comprobamos que o sentimento do rueiro da xente de por ali vai por esa línea, entón mellor así que tal cual estaba antes. Compartimos a moción. Bueno, o primeiro, unha persoa de 89 anos tiña 5 cando estivo o campo en Anido. Unha persoa con 5 anos non se pode facer unha idea moi clara do que está a acontecer ao seu redor. Non é simplemente por puntualizar. Xa o comentei na comisión, o problema de que pasase tanto tempo é que as persoas que eran adultas mentres estaba o campo, por desgracia, xa non están para preguntarlles a súa opinión. É o que ten deixar pasar tanto tempo entre o que pasou e o día de hoxe. Acabamos de quedar un pouco sorprendidas con ese branqueamento da represión franquista, pero bueno, non nos queremos meter tampouco en moita fondura agora, que creemos que non é o momento máis indicado. Bueno, pois teremos oportunidade en esa comisión de valorar se a denominación é unha exaltación da sublevación, que é o que proíbe a lei, ou non o é, e de paso, pois, revisar se quedase algunha denominación que poda ser susceptible de suprimir. Pasamos, entonces, sin máis. Algúnha segunda intervención? Eu quero intervenir. Quería preguntar a representante do BNG se o que fixo o traballo ten 180 anos. Cantos anos ten? Este é un traballo que foi feito dende a Comisión de Historia da Universidade de Santiago de Compostela en colaboración con bastantes máis persoas, e foi feito cando ainda había máis persoas vivas, porque xa ten uns aniños. Sí, tiña 180 ese, non? Me preguntei 180, 90 anos. Fai 180 anos non pasara, Por favor, respete o turno de intervención. Fai 180 anos ainda non pasara todo isto. Por eso pregunto. Bueno, teremos ocasión en esa comisión, como digo, de debatir si a denominación cumple ou non cumple coa lei. Pasamos entonces a votar a proposta, a moción, votos a favor da moción. Queda aprobada por unanimidade, con todo o respaldo da corporación, pois a condena a esa ditadura que ademais non é a primeira vez que se fai por esta corporación. Mocións de urxencia? Sí, nós temos unha.
explico primero. Señora alcaldesa, tócanos a nós, non? Perdón. A do SAF. Sube ahora Eva Paula. Son dúas. Son dúas, pero son as dúas referentes ao SAF. Que son dúas mocións, pero as dúas referentes ao Servicio de Axuda de Fogar. Si, a primeira é referente, unha é referente ao Servicio do Fogar e a segunda é referente ao estado do COVID, é para todo, non é solamente para... A que están aquí son as dúas do SAF. Son dos, unha que pone moción e outra que non pone moción. Tienes unha que non pone moción ou non? Tengo unha que pone moción e outra que non pone nada. Vale, pois son dos distintas. Pero as dúas referentes ao Servicio de Axuda. Sí. A urxencia. Primeiro que debe ser a señora secretaria. A urxencia, señora González. Pois a urxencia é debido a que estamos, como ben vostede dixo, tan pronto entramos neste plan da corporación, na situación que estamos a vivir en toda Galicia, está toda Galicia prácticamente semiconfinada e con órdenes de peche de hostelería e con órdenes de semipeche do resto dos comercios. Casi estamos na situación que estuvemos o ano pasado a partir do mes de marzo e debido e preséntanse ahora precisamente pola reunión que tuveron entre Xunta, Diputación e FEGAM co presidente da Xunta de Galicia para chegar a un acordo sobre as achegas que cada institución debería ou pedimos que creemos que é necesario que se aporte para a axuda aos servicios sociais en xeral e en concreto a axuda no fogar. Sobre a urxencia, señora. A min gostaríame saber por que non se presentou a tempo de que fora incluída na orden do día, igual que a do BNG, por exemplo. Porque a reunión foi esta semana. O sea, está pendiente, dixo a señora alcaldesa cando entramos, que a Diputación e a Xunta e os concellos están pendientes de chegar a un acordo sobre as achegas que desde cada institución se deberían facer para mellorar partes concretas de servicios sociais, en concreto a axuda no fogar. Como desde a Diputación e desde a FEGAM non están de acordo ca achega que pretende o presidente da Xunta, que lle parece moi escasa, pois, por eso foi esta semana, porque foi o resultado desa reunión. Entón, intentamos que a achega sea máis amplia desde todas as institucións. Vale, nós non nos imos opoñer a urxencia, entendemos os motivos, entendemos a situación, que igual se podía ter presentado antes, sí, pero sigue sendo urxente, así que ímolo apoiar sin problema. Moi ben, efectivamente están debatendo as distintas achegas das distintas administracións, pero que están falando é un fondo de cooperación, de axuda para autónomos e empresas. O servicio de axuda no fogar pois sería importante que se revisara, pero non solamente
En isto, de todas formas, a impresión que a mí me dá é que é unha moción reiterativa de unha de outra, porque ti piden prácticamente o mesmo. Entendo que non está xustificada a urxencia, porque por moito que nos acordemos, podemos facelo nun pleno ordinario perfectamente. Nos seguimos dicindo que é urxente porque canto antes se tome, todos sabemos a burocracia que leva todas estas cousas e os trámites tanto administrativos como que se tarda moito en facer, e entonces nós creemos que canto antes se faga isto, se chega a acordos en esas reunións, que non solamente é para axudar os empresarios, senón que é para facer un globo e intentar que todo o mundo teña vontade, en concreto que se pide que os concellos aporten 1% do presuposto para servicios sociais, para axuda aos problemas desta pandemia, e desde a Diputación hai vontade de aportar unha cantidad importante, e a FEGAN, que é o representante de todos os municipios, está tamén de acordo, e parece ser que o único que está, que non digo que non este de acordo, pero de momento que achega que nos parece moi corta, é a da Xunta de Galicia. Entonces, nós intentamos, e parecenos moi urxente isto, non é para o pleno que ven, ni para outro. O mellor seguramente debía ser antes, pero agora que se está tomando esa decisión, que se está negociando as axudas de todas as institucións, nós, no primeiro momento que pudemos, trouxémola lóxicamente. Non creemos que deberamos esperar o pleno seguinte. Alguna outra intervención sobre a urxencia? Bueno, pues pasamos a votar a urxencia. Votos a favor da urxencia? Bueno, abstencións? Pasamos entonces a debatir como quere facer, en que orden. Vainas ler Sandra. Moi ben. Sí. O Grupo Municipal dos Socialistas de Muros que acorda o pago previsto no Reglamento de Administración e Funcionamento do Régimen Jurídico das Entidades Locais, desexo someter a consideración do Pleno a seguinte moción sobre a política de goberno galego en relación co seu financiamento aos concellos do Servizo de Axuda no Fogar. Exposición de motivos. A aprobación no ano 2006 da Lei de Dependencia por parte do Goberno de España supuxo un fito histórico na ampliación do estado de benestar en España e actualmente hai 1,1 millóns de persoas beneficiarias con dereito efectivo. Sen dúbida, un grande avance no sistema de protección social de España. Como dispón con carácter xeral o artigo 11 da Lei 39/2006, de 14 de decembro, corresponde ás comunidades autónomas xestionar no seu ámbito territorial os servizos e recursos necesarios para a valoración a atención á dependencia. Nomeadamente, o Servizo de Axuda no Fogar é un dos recursos de atención ás persoas dependentes máis demandados, con máis de 24.000 usuarios en toda Galicia. Aínda que a competencia é da Xunta de Galicia, a súa xestión foi derivada aos concellos. De feito, a súa xestión e financiamento ven imposto aos concellos en virtude da Lei 13/2008, de 3 de decembro, dos Servicios Sociais de Galicia e do Decreto 99/2012, de 16 de marzo, polo que se regulan os servizos sociais comunitarios e o seu financiamento. A achega da Xunta de Galicia ao financiamento deste servicio e da súa competencia é de 9,7 euros hora, e a dita aprobación está conxelada dende o decreto do ano 2012, permanecendo inalterada e insuficiente contía que aporta a Xunta de Galicia para a xestión dunha competencia propia. Na orde do 31 de maio de 2016, pola que se modifica o módulo de financiación do Servizo de Axuda no Fogar a persoas en situación de dependencia, recóllese módulo económico a aplicar. A achega da Xunta de Galicia será igual á diferencia entre o custe do servicio declarado pola Corporación Local na xustificación e evaluación do proxecto anual de servicios sociais máis recente disponible, menos o importe da participación da persoa usuaria no custe do servicio, por hora efectiva de atención xustificada á persoa con programa individual de atención, o PIA,
de servicio de axuda no fogar. En todo caso, a achega por parte da Xunta de Galicia será dun máximo de 9,7 euros por hora efectiva de atención xustificada á persoa con programa individual de atención de servizo. A axuda no fogar é unha competencia impropia que asumen os concellos cando lle corresponde ás administracións autonómicas e estatais. Hai que ter en conta que o prezo do salario base mensual dun auxiliar de axuda no fogar pasou de 14 pagas de 964,15 euros en 2021 a 14 pagas de 1.042,68 euros en 2021. Son os concellos que teñen asumido ao longo de todo este tempo os incrementos do prezo hora para poder garantir un servicio de calidade e unhas condicións de traballo dignas do persoal de servicio de axuda no fogar, incrementando o importe dos contratos nos orzamentos municipais, sen ningunha clase de achega adicional por parte da Xunta de Galicia. Esta situación é insostible para a maioría das finanzas municipais, tendo en conta, ademais, que a menor presuposto municipal, concellos pequenos e normalmente con maior dispersión poboacional, os custes por hora vense incrementados. Polo anteriormente exposto, esta corporación local insta ao Goberno galego a instar a Xunta de Galicia a que incremente o financiamento do Servicio de Axuda do Fogar da súa competencia e que xestionan os concellos, que permanece conxelado dende o ano 2012, de modo que se axuste a realidade do prezo hora actualmente vixente e se poda prestar este servizo coa máxima calidade e cos mellores condicións de traballo para os profesionais de dito servicio. Trasladar ao Parlamento de Galicia o acordo adoptado por esta corporación para o seu coñecemento e efectos e trasladar o presente acordo á Federación Galega de Municipios e Provincias para o seu coñecemento e efectos. Ben, pois antes de pasar a debater a moción, nos presentamos unha emenda verbal na que incorporaríamos, como ben di vostede na moción, a competencia estatal. Entonces, entendemos que a Xunta transfere os fondos que tamén lle transfire o Estado, porque a lei de dependencia, a parte do financiamento ven do Estado, e engadir, pois, instar ao Goberno do Estado e a Xunta de Galicia a que incrementen o financiamento do SAF. Sería no punto. Instar ao Goberno do Estado e a Xunta de Galicia. Falta un. Sí. O sea, onde pon instar a Xunta de Galicia, coma, e o Goberno do Estado. Vale, e depois o resto tal e como está. A mí parece moi ben. Moi ben. Vale, vamos entonces a votar a emenda. Algunha intervención sobre a emenda proposta? Non? Entón, pasamos a votar a emenda. Votos a favor da emenda? Moi ben, pois agora debatemos entonces a moción ca emenda aprobada. Vale? Nos queríamos presentar tamén outra emenda verbal. A esta moción? Sí. Moi ben. Vale. Bueno, como non sei se sodes coñecedores ou non, o persoal e usuarios do SAF non están incluídos nos grupos prioritarios de vacinación. Non, están incluídos. Que? Están incluídos. No, nestes que foron agora, cando se vacinaron o persoal das residencias, non foi o SAF. Entón, nos queríamos instar a Xunta de Galiza e o Goberno Central a incluir o persoal e usuarios do SAF como grupo prioritario na vacinación frente a COVID. Se xa está. Non, están incluídos dentro do personal sociosanitario. Xa, pero non están aínda neste turno que foi agora. Como moitos. Pero están vacunados todos os sanitarios ou non? Non, estánse facendo turnos según cales teñen máis peligro de contagio e máis riesgo. Non me parece ben. Non están todos. Non me parece ben que se inclúan. Como se redactaría, entón? Instar. Diría un punto? Un punto sí, máis. Un punto a maiores que diría instar a Xunta de Galiza e o Goberno Central a incluir ao persoal e usuarios do SAF como grupo prioritario na vacinación frente a COVID-19. A Xunta de Galicia incluir o personal. Instar a Xunta de Galiza e o Goberno Central a incluir ao persoal e usuarios do SAF como grupo prioritario na vacinación frente a COVID-19.
moi ben. Pois votamos entonces esta segunda emenda. Sí. De inclusión. Votamos esta segunda emenda. Votos a favor? Moi ben. Pois quedaría entonces a moción casi que a leo. Como quedaría? Sí. Vale. Instar a Xunta de Galicia e ao Goberno do Estado a que incremente o financiamento do Servizo de Axuda Fogar da súa competencia que xestionan os concellos, que permanece conxelado no ano 2012, de modo que se axuste a realidade do prezor actualmente vixente se pode prestar este servicio coa máxima calidade e coas mellores condicións de traballo para os e os profesionais do dito servicio. Instar a Xunta de Galicia e ao Goberno Central a incluir os usuarios e traballadores do SAF como grupo prioritario na vacinación COVID. É correcta? Sí. Trasladar ao Parlamento o acordo adoptado e trasladar ao FEGAM o acordo adoptado. Vale. Bien. Señor Alfonso. Que? Digo, intervención sobre a moción, tal e como aprobamos as emendas. No, nada. Señor Lago. Nada, evidentemente estamos a favor, parecenos que hai que dotar a este servizo de toda a axuda canto se poida, que fan un traballo encomiable e están moi expostos non só a COVID, senón a diferentes enfermidades de transmisión. E nada, ímola apoiar. Moi ben, pois nós tamén a imos apoiar porque realmente o Servicio de Axuda ao Fogar pois, come moitos dos recursos municipais e particularmente en esta situación máis, posto que bueno, entre cuarentenas baixas e demais, pois está nos costando bastante cubrir todo o servicio co personal que hai disponible que non tampouco hai máis. Algúna segunda intervención? Votos a favor da moción? Queda aprobada por unanimidade. Cas dúas emendas presentadas. A segunda moción que presenta o Grupo Socialista. A urxencia, primeiro. Sí. É o mesmo motivo que outra, que parecenos de carácter urxente precisamente porque esta semana se iniciaron as conversacións de cales iban a ser as achegas de cada institución, entonces parecenos importante porque creemos que todo relacionado co COVID, todo relacionado ca situación actual é urxente. Pois, bueno, reiteramos o dito anteriormente, señor Alfonso. Vamos a ver. O punto 1 da moción que acabamos de aprobar é idéntico, se non me equivoco, o punto 2 desta. Igual, creo que palabra por palabra. E logo o que faríamos aprobando esta moción sería engadir o primeiro punto, o punto 1, entendo? Porque o segundo é idéntico, palabra por palabra. Sí. E no primeiro que se engade é que? É que é prácticamente igual. É reiterativa. Que se elimine o copago dos usuarios, porque o resto volve a ser instar a Xunta de Galicia a incrementar as achegas para cubrir os custos. E supoño que, igual que na anterior, eu propoño dende logo, se se insta a Xunta de Galicia, que se inste tamén o Estado, que de todas partes que fagan o posible. Efectivamente, o XAF é prioritario e neste contexto de pandemia é un sector superdelicado. E é verdad que toda a achega que se poida facer e toda a axuda que se lle poida prestar vai a ser pouca, por desgracia, non é suficiente. Entón, eu entendo que con esta segunda moción o que se fai é engadir a eliminación do copago dos usuarios, porque todo o demais está incluído xa na primeira, non? Sí. Vale. Señora Lago. Ben, pois nada, nos argumentamos o mesmo que na anterior. A situación obríganos a tomar decisións urxentes, así que non nos imos opoñer a esta moción tampouco. Estamos debatendo a urxencia. Sí, pero non nos imos opoñer a debater a moción. Enumeralas, porque senón... Moi ben, pois votamos a urxencia, votos a favor da urxencia. Abstencións.
Bueno, pois antes de debater a moción, pois presentamos unha emenda no mesmo sentido que o anterior. O Pleno do Concello, en base ás competencias e servicios sociais que corresponden á Administración Autonómica Estatal, insta a Xunta e o Goberno do Estado a incrementar as achegas para cubrir os custes do SAF, así como que se proceda a eliminación do copago dos usuarios que será asumido pola Administración Autonómica Estatal. Pareceme ben. O punto 2 pois sería igual tamén, que a Xunta de Galicia e o Estado incrementen o financiamento do SAF, que permanece conxelado, porque, bueno, isto é o mismo que a outra. Sería a mesma emenda que na anterior. Sí, pero, vale, a mí pareceme ben esa emenda que están, podémola xuntar as dúas, pero o que ten a maiores é a eliminación do pago dos usuarios. Entonces, levámola tal e como está, que a emenda que acabas de decir, de requerir tamén ao Goberno do Estado, e vos votámola tal e como está. Algúnha outra emenda? Non. Ben, pois entonces votamos a emenda. Votos a favor da emenda? Pois queda aprobada a emenda por unanimidade e debatimos entonces a moción. Señora González. Non a imos a ler porque prácticamente é a mesma que a outra e nada, creo que está justificado de sobra que se pida que se actualicen as achegas non somente para os SAF, sino para todos os servicios sociais debido ao estado en que estamos de pandemia e, en concreto, que se procede a eliminación do copago dos usuarios, polo menos, entre tanto, dure esta situación. Entendo que se refire aos de dependencia. Sí, claro. Non os de libre concurrencia. Nos de dependencia. Sí. Creo que é importante puntualizalo. Sí, sí, sí. Donde pon ordinario será dos de dependencia. Sí, os de dependencia. Os de dependencia. Unha intervención sobre a moción? Nada, eu só decir que é unha pena que non empezáramos por esta, porque xa incluía a outra e aforrábamos facer o mesmo dúas veces, pero está ben, pareceme ben pedir, como decía antes, todo o que sexa para SAF e dependencia, todo vai a ser pouco. Moi ben, señora Lago. O mismo que dixemos antes. Aprobamos, pola nosa parte, imola apoiar sin problema. Moi ben, algunha outra intervención? Pasamos entonces a votar a segunda moción cas enmendas de... Sí. E o engadido deste de dependencia. Votos a favor? Pois aprobada por unanimidade. Había outra moción de urxencia, creo. Sí. Explico o porqué da moción. Sí, vamos a darnos unha explicación, porque Vale. esta moción xa a presentou. No, cambiámola. Entendemos que nos presentamos esta moción a mediados de mes para ser incluída no pleno. Perdón. Que sale, digo. Bueno, nos presentamos esta... A urxencia. Sí, claro, é que vou explicar a urxencia. Presentamos esta moción a mediados de mes para ser incluída en pleno e non se aceptou, entendemos que por un defecto de forma. Entón, cambiamos o punto e plantexámoslo como instar ao Goberno municipal en lugar de tomar directamente o acordo. A urxencia entendémola porque se remata o prazo para poder solicitar a subvención antes do próximo pleno. Por iso o metemos como urxente. Sobre a urxencia, señora González. Cando termina o plazo para isto? O 9. O 9 de febreiro. A ver, digo xa ahora porque... Creo que o 5 ou o 9, non estou seguro. No, o 19. O 19, bueno. No, bueno, non, espera, no, perdón.
Bueno, a mediados de mes, antes do pleno, non me acordo ahora xusto exactamente do día, pero antes do próximo pleno. Bueno, non sei, a secretaria... Bueno, una moción sería como medida como una moción de los productores y como política de estar al gobierno para hacer esto y una vez que queda a disposición para el funcionamiento de la institución pública, pero sí se puede votar como estar al gobierno. Pero como nosotros no tenemos resolución, no puede tener resultados. como? Porque é unha moción que se chama saneamiento resolutorio, é unha moción política que non ten efecto resolutorio. Se considera como un robo, realmente un robo que é como moción ou unha votación, porque a diferencia que hai entre a moción e o robo é que a moción se pode ser deliberada ou votada. Pero esta clase de mocións son denominadas mocións políticas sen efecto resolutorio. É dicir, o procedimento en sí, que é o procedimento reglado, que está comunicativamente reglado, que ten a competencia e a alcaldesa, pero sí se pode instar ao goberno municipal a facer que se o faga, pero non se pode facer directamente. Se pode instar a que o goberno faga, votar que o goberno vaya a facer, pero non ten efecto resolutorio. Se a alcaldesa quere facer a súa competencia do artigo 21, poderá facer, non quere facer resolutorio. Entón, quer decir que a decisión plenaria que se tome aquí non é vinculante. Non ten efecto resolutorio. E non é vinculante. Porque eu teño moitas dudas sobre eso, Unha cousa é que non se deixe... Insta ao goberno. Sí, claro. Insta ao goberno o pleno da corporación, que é o máximo órgano. Se o máximo órgano toma unha resolución, non vexo eu que... Debería considerarse un robo, pero para individuo debería ser un robo, porque está o funcionamento sí, a competencia ten a alcaldesa. A funcionamento da administración pública, a competencia da alcaldesa. Non é da pleno da corporación para hacer eso. Entonces, si creo o goberno municipal instar ao goberno, claro, por eso mismo cambiou a moción, porque sabía perfectamente que tenía competencia era a alcaldesa. Entonces, se pode facer o a deliberación e acordo, pero teño que advertir que non ten efecto resolutorio, porque é tratado como unha moción de carácter político. Pois é que é igual o que se vote aquí. Bueno, non, para constar que se mandará a alcaldesa que tenha competencia para facerlo. Pero é igual o que se... A ver, aquí cando se vota un acordo plenario, se se aproba por unanimidade, ten uns efectos. Isto non ten esos efectos. Entón, non votamos. Hai unha parte do control do goberno. Hai unha parte que é control por moción, control por voto. Dentro das mocións, hai un control urgente, que son as únicas que realmente deberían de presentarse, porque as outras son propostas determinadas por a Comisión Informativa, e as que sí deberían utilizarse son as mocións, e despois están as mocións como carácter político e as mocións con efecto resolutorio. A que acabamos de aprobar do grupo municipal do PSOE ten efecto resolutorio, porque se vai a trasladar un orden que é distinto da administración que estamos en. Pero en este caso se insta a quen ten a competencia, que é a alcaldesa municipal, ao goberno municipal. Por eso digo que se pode debater, se pode acordar aquí no pleno, pero non ten efecto resolutorio. Simplemente con esto se pode seguir. Sobre a urxencia, señor Alfonso. Nada. Estamos de acordo coa urxencia. Moi ben, bueno, nós íbamos sobre a urxencia, non temos nada que decir, entendemos que isto é un rogo, íbamoslle contestar na parte de rogos a súa proposta, e así o faremos. Non pensamos que isto, instar ao goberno sea unha cuestión urxente en absoluto. Algúnha segunda intervención sobre a urxencia? Eu non. Non. Bueno, pois votos a favor da urxencia. Abstencións. Votos en contra. Pois entendo que queda aprobada a urxencia. Os votos a favor do BNG e Compromiso por Galicia. A maioría absoluta do delegado non. Entonces non. Son 2 e 3, 5. Bueno, pois entonces non se debate a moción porque non queda aprobada por Tanto a maioría absoluta, todos. Todos. Non, a mitad máis un. A mí tamén son.
Bueno, pois entonces pasamos a dar conta do parte de control dos órganos de goberno e fiscalización da xestión dos órganos municipais. Damos conta das resolucións da alcaldía número 1388 ata 1587 correspondentes ao ano 2020 e resolucións números 1 ata 85 correspondentes ao ano 2021 das xuntas de goberno local números 18, 19, 20, 21, 22 e número 1 de xaneiro de 2021 e das resolucións contrarias aos reparos formulados pola intervención. Pasamos aos rogos e preguntas do pleno anterior. A señora González presentou rogos respecto ao maño de camiños detrás da costa e en Louras Baixadas e Cruz da Pedra dos Ahorta. Estamos elaborando os proxectos de reparación destes camiños ca idea de, se o considera así a corporación, incluílos no cos complementario. Presentou un rogo sobre a certificación do Grupo Político Compromiso por Galicia, que achegou a súa portavoz, preguntou polo orzamento, pois está... E está contestado, perdón, ese rogo? Sí, presentou un certificado, sí. Está prácticamente rematada a proposta do orzamento e preguntou pola Mancomunidade de Aguas, pois de momento seguimos sin noticias da Presidencia e faremos un requerimento, porque isto xa... acabou o ano, entendemos que hai que tomar alguma medida. A señora Lago presentara, como indiquei antes, unha moción sobre o viveiro de empresas na que solicitaban recuperar o proxecto de viveiro de empresas elaborado polo Goberno do BNG e adaptalo á orden pola que se establecen as bases reguladoras das subvencións para parques empresariais. Bueno, segundo o informe de Secretaría, trataríase dun rogo. Nos buscamos nos arquivos do Concello ese proxecto que vostede fai referencia e o certo é o que encontramos foi unha resolución do Ministerio de Industria do ano 2013 de negatoria dunha actuación denominada a creación dun viveiro de empresas segunda fase, que ten unha memoria na que fala de que houve unha primeira frase desenvolvida no ano 2010 nas que se procedeu a adquirir a superficie para a construción do viveiro e dunha segunda fase que consistiría na elaboración do proxecto de execución, adxudicación, construción, adquisición de mobiliario, publicidade, etc. Hai, ademais, un expediente de reintegro dunha subvención do Ministerio de Industria. Respecto deso, aparece tamén unha solicitude de subvención ao GDR de Loa do ano 2014, posteriormente unha desistencia desa solicitude, e de momento non fomos capaces de encontrar ese proxecto que vostede fixo referencia, aínda que seguimos buscando no arquiveira municipal, sigue buscando. A documentación que había no expediente que se denomina viveiro de empresas, que pode ser pola data que vostedes fai referencia, o único que hai son copias dos documentos do Ministerio de como había que facer a solicitude. Non hai ningún proxecto físico, pero seguimos buscando. Rogou que déramos cumprimento ao decreto 554, cousa que xa fixemos. Rogou que se mirara pola zona de Portugalete. Como xa lle notificamos na Xunta de Voceiras, pois estamos tamén traballando nun proxecto para derrubar a vella escola e facer ali un aparcamento que, se a corporación o considera, trataremos tamén de incluir no post complementario. Rogou que tamén que se mirara polo camiño detrás da costa, coincidindo coa portavoz socialista. Xa lle contestamos a ela e a resposta é a mesma para vostede. Preguntou polos ingresos do canon da auga nos últimos 10 anos, pois a falta de facer máis averiguacións de momento non consta ningún. Preguntou polos gastos da volta, gastos derivados da organización do evento, polo que se recurreu a proveedores externos como animación, flores e demais, se foran xestionados polo Concello ou pola organización, e en caso de ser o Concello quen que xestionou, e que criterios se seguiron para ese tipo de contratacións. A organización do evento non foi a conta do Concello, nin se contratou ningunha animación, nin flores para a volta. Os gastos nos que incurriu o Concello especificamente con motivo deste evento foron a contratación dun reforzo de vallas, polas circunstancias que de todos conocidas, para reforzar as que traía a propia organización, uns generadores eléctricos e o espacio portuario con un montante que non chega aos 5.000 euros. Entre 4.500 e 5.000, non sei a cifra exacta. Os amaños florais que se puxeron no balcón e na entrada do Concello costaron 500 euros e o suministro se xestionou
cunha empresa da comarca. Aproveito pois para darvos a todos as cifras de difusión deste evento, que tivo cobertura en 190 países, 62 horas en directo, en sinal internacional, 1,5 millón de espectadores de media, e 2.400.000 nun pico de audiencia, 1.200.000 seguidores en redes sociais e 2,5 millóns de visitantes na web. Rogou que se sinalizaran as paradas de bus. Como ben sabe vostede, ou debería saber, acondicionouse a parada de bus da Avenida de Castelao, por certo, un acordo plenario ao que a corporación anterior non dou cumprimento como tantos, e que nós sí executamos colocando ademais unha marquesina. Tamén se colocaron marquesinas na parada de bus escolar en Abelleira, se renovaron as da parada do bus escolar do Colexio de Esteiro, se colocou unha nova no Instituto de Muros e se amañaron ou se están amañando o resto. A parada de Xantoque, pola que vostede preguntou, está sinalizada con cartelería vertical. Rogou o arranxo de empedrado da Rúa Real, atenderémolo en canto podamos, e preguntou polo tipo de licenza dos locais da Ribeira de Maio 40. As licenzas están referenciadas polo titular das mesmas, non polo enderezo do local. Vostedes saberán, como a nós, que desde mediados do século pasado hai ali un establecemento de hostelería que supoñemos, pois dada a antigüedade do mesmo, tería varios titulares, polo que lle rogaría concretase a pregunta. E preguntou tamén polos orzamentos, que xa está contestada. Preguntas para este pleno, señora Gonzalo? Nós non debemos facer preguntas debido a hora que... Señora Alfonso? Sí. Na Xunta de Goberno Local do día 2 de decembro aproba o Grupo de Goberno un modificado do proxecto do Cine París e queríamos saber en que consiste a modificación, se é a modificación consecuencia de que caerá o tellado ou hai algunha outra modificación. Queríamos preguntar tamén cal é a situación das colonias felinas no Concello, nomeadamente no Casco. Estábase facendo campañas de control destas colonias felinas, entón queríamos saber se se sigue facendo algún tipo de control destas colonias felinas e como. Queríamos preguntar pola elaboración da RPT, como vai. Queríamos preguntar por o parque infantil ao lado da unitaria de Tal. Hai moitos meses que nos dixo que o arzobispado lle dixera que non había problema para dispoñer do terreo que hai ali ao lado da unitaria, e entón queríamos saber como está ese asunto. O decreto 1433/2020 é sobre o arranxo de Portugalete a Tremenda, e entón queríamos saber en que consistiu este arranxo. Neste decreto aproba a factura, ordena o pago e ordena realizar o pago. Entón, nos gustaría saber en que consistiu este arranxo. E logo, na Xunta de Portavoces do outro día, nos comentou que o pleno, probablemente, de aprobación do POS sería o día 4. Ali nos fixo unhas propostas e entón, bueno, como non sabemos cando vai ser a seguinte reunión, se vai a ser con tempo para poder facelo ou non, e como ali falou de proxectos que xa estaban feitos, queríamos lle rogar que mire e teña en conta, ademais do proxecto do Parque Empresarial que nos comentou ali, que efectivamente nos parece unha boa obra e necesaria facer, como comentaba vostede na Xunta de Portavoces, nos gustaría que mirara e tevera en conta proxectos que tamén xa están feitos, como o arranxo do teito do pabillón de Esteiro, que foi en un complementario e non se chegara a facer. Ese proxecto está feito, é un proxecto de cerca de 65.000 euros. O da unitaria de Portugalete que nos comentaba, tamén xa lle aproveito para lle comentar que nos parece ben. Hai un proxecto tamén feito para un camiño de Miraflores vindo por arriba por Tases. Nos miráramos iso e fixéramos este proxecto, porque para arranxar o único camiño que hai agora de acceso a Miraflores e que non quedara toda esa xente que vive aí incomunicada, tiña que ter outra vía de poder entrar e sair. Co cal, no seu día, presentáramos este proxecto a unha subvención, a un plan, e non foi concedido. É un proxecto que está feito
está no Concello. E, por último, queríamos lle rogar que o proxecto que lle comentamos tamén na Xunta de Portavoces, estas aceras que comuniquen tal con a Villeira, que nos parecen moi necesarias e importantísimas polo perigo que corren todas as persoas que pasean por aí, que é unha zona sin arcén, sin acera e sin iluminación. Este proxecto que, bueno, para este post está claro que é imposible que vaya, pero nos gustaría que se plantese ir facendo o proxecto para que poida ser incluído polo menos no próximo post. E creo que non máis. Moi ben, gracias. Señora Lagos. Vale. No pasado pleno do mes de setembro, este pleno aprobou instar a Xunta para que se retome a sanidade pública presencial, ao ser un servicio suspenso, son a sanidade pública que discrimina a poboación garantindo a atención primaria só para quen se pode permitir a asistencia da sanidade privada. Deuselle traslado á Xunta deste acordo. De non ser así, rogamos que fagan efectivo o decidido pola Corporación Municipal e insten a Xunta desde o Concello a que se retomen as consultas presenciais. En xaneiro de 2020, este pleno aprobou unha moción tamén a iniciativa do BNG sobre a problemática asociada aos xogos de azar e as apostas. Que actividades levou a cabo o Goberno Municipal para dar cumplimento a este acordo? Esta moción acordaba instar a Xunta, entre outras cousas, a creación dun punto de atención ás adiccións no noso Concello. O escenario provocado pola COVID está a agravar a situación das persoas adictas. Fixos algunha xestión en este sentido? No mes de setembro, tamén a iniciativa do BNG, aprobouse neste pleno unha proposta de acordo sobre o protocolo de adaptación ao contexto COVID-19 nos centros de ensino para o curso escolar 2020-2021. Deuselle traslado á Xunta deste acordo. No mes de outubro, este pleno aprobou tamén a proposta do BNG instar o Goberno Central e a Xunta de Galiza a manter as oficinas do ISM de Muros. Cumpliuse co acordo plenario. Hai coñecemento dende o Concello de cando se comenzará coa vacinación fronte ao COVID do persoal e usuarios do Servicio de Atención no Fogar. Rogamos, que xa se incluíu na moción do PSOE, ademais, que insten a Xunta a incluir a estas persoas como grupo prioritario pola vulnerabilidade e exposición a enfermidade que teñen. Fixo o actual Goberno algunha xestión para mover o poste da baixada de Bentín en Abelleira? Cantos parques eólicos hai no Concello de Muros? Cal é o canon que aportaron nos anos 2019 e 2020 as arcas municipais? A que se destinou ese canon nos últimos 5 anos? Rogamos que se teña en consideración a mellorar as luminarias para o ano 2021, que, se ben, son deficientes en moitas zonas do Concello, no tramo que vai dende a Tremenda ata a salida da vila dirección Louro, supoñen un perigo do que xa tivemos que lamentar víctimas. Pagou o Concello de Muros algunha contía a algún medio de comunicación no ano 2020? De ser así, a que medios de comunicación? Que cantidade e en concepto de que? Por que a páxina do Facebook do Concello de Muros comparte novas de empresas privadas de comunicación como La Voz de Galicia e el Correo Gallego, e non de fontes oficiais como a propia Xunta de Galiza para informar sobre a COVID-19? Que persoas ou cargos xestionan esta páxina? En que situación se atopan os proxectos de rehabilitación do campo de fútbol Eleuterio Balallo? Dado que este proxecto ben promovido, en parte, pola Federación Galega de Fútbol, preocúpanos que o máximo responsable desta entidade, expresidente da Deputación de Pontevedra e exalcalde de Ribadumia, ven de sentarse no banco de acusados por fraude e prevaricación nas obras dun campo de fútbol en Moraña, entre outras cousas. Hai algún avance no estado da mellora do sinal de televisión de Torea a Velleira dende que se aprobase no pleno o acordo que tivemos? En que situación se atopa o saneamento na parroquia de Tal? Por que non está funcionando? Na recta de Creo, xunto ao supermercado, máis concretamente, hai unha caixa de suministros colocada na acera. Pola situación na que está colocada, fai que non poida pasar unha cadeira de rodas ou mismamente un carriño de bebé. Perdón, unha caixa de? Unha caixa de suministros destas, non sei fijo se é de agua ou de luz, pero... Telefónica. É a de Telefónica, vale. Hai unha caixa de suministros colocada na acera. Pola situación na que está colocada, fai que non poida pasar unha cadeira de rodas ou mismamente un carriño de bebé. Rogámoslle que fagan os trámites precisos para mover esta caixa. 1 metro máis alá, a acera máis ancha e poderíase mellorar a situación. O mesmo problema atopámolo en distintos puntos da Abelleira e Serres coa colocación das farolas e postos da luz no medio da acera. Rogamos fagan os trámites precisos para poder facilitar a circulación.
O pasado 25 de xaneiro publicaronse nas redes sociais do Concello a normativa a seguir en toda Galicia para frear o ascenso de contagios por COVID-19. Esta publicación fíxose en castelán. Rogamos que o Concello asuma o seu compromiso institucional de difundir e empregar a lingua propia de Galicia, o galego, en todas as súas comunicacións nas diferentes redes sociais. E, por último, hai algún avance nos orzamentos do ano 2021? Lembramos que vostede aseguraba ter capacidade para elaborar e aprobar uns orzamentos. Rematou 2019, rematou 2020 e aínda non temos propostas máis aló do traballo de intervención. Rematou? Moi ben, pois como sempre, os rogos atenderémolos na medida en que podamos e as preguntas quedan para o próximo pleno. Sin máis, boas noites a todos. Gracias.